a mesma paixón, mellorar a calidade da vida dos galegos. Como bo economista, era un home de poucas palabras baseadas no dato, no eido cuantitativo. Aquí, por vir os distintos empregados públicos de servicios sanitarios. Foi probablemente un dos galegos que máis traballou na consolidación da Administración autonómica. Participou na posta en pé da Administración, formou parte do autogoberno en consecuencia, da Administración dos galegos para os galegos e a Administración máis apreciada polos galegos. Non sería hoxe posible pensar en Galicia sin a Xunta de Galicia. Estou convencido que ata as persoas máis centralistas non admitirían que a Xunta de Galicia como administración pública desaparecera. É a administración máis importante do país porque é a administración que durante 40 anos fixo as cousas máis importantes para o país. E entre eles estuvo Valeriano Martínez, economista, formou parte do Grupo Superior da Xunta de Galicia, e creo que foi, todo o mundo está de acordo, un empregado público exemplar. Boa parte das medidas que adoptamos en Galicia saliron das súas propostas, das súas consellos, e as que non salían das súas propostas, dos seus consellos, pois salían comentadas total ou parcialmente por el. Creía en Galicia e, por tanto, creía na institución galega 1000%. E ata ese último minuto, de as 13 horas de aquel 6 de outubro deste ano, demostrou que seguía creendo no país. Cuidaba a solvencia do país, porque non hai país sin ser solvente, sin a solvencia nos facemos dependentes dos acreedores. Creía na boa reputación do país, porque sin boa reputación non hai país, e creía, en definitiva, en que era necesario, unha vez máis, e 13 anos consecutivos, aprobar o presuposto da Xunta de Galicia en prazo. E o presuposto estaba preparado para ser aprobado en prazo. Lamentablemente non podemos contar co seu voto na aprobación do presuposto que aínda vai a ter lugar nos próximos días, pero sí podemos contar con o seu anteproxecto de orzamentos do ano 2022.